Ranger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas ao Baleiro Perfecto, programa o capítulo número 42 da... Xa non contamos tempadas aquí, ou sí? Non, eso non funciona así. Entón, nada... Capítulo 43 capítulo... xa, non? Sí, no, cambiei antes o número. Entón creo que fixen ben, que estaba... Vale, fixen aí os deberes no noso drive. Bueno, xa sabedes, podcast unido a Que Cheira Papá, etcétera, etcétera, desta dimensión. O trío Tenrura está formado por Rodicio, Pablo Pesado, máis un servidor. Non coñecemos, nunca estivo presente Alba Rozas, non sabemos quen é, non a coñecemos nesta dimensión, nunca chegou nin sequera a existir, pero botámola de menos de algún xeito, como unha especie de falsa lembranza, un déjà vu. Porén, hoxe imos falar, non podemos desvelar aínda, imos falar, pero temos un programa por diante e disto vai a cousa. Primeiro, presentación, xa falou del, así que por que non lle dou a palabra ao noso querido Guillermo Rodicio, compañeiro. Que pasa, Charlie? Perdón pola corrección, pensei que te equivocaras, pero non, tes toda a razón. Fas ben, probalo agora. Está ben. Efectivamente, o episodio 42, a que non sei quen é esa tal Alba Rozas, non me soa de nada, sinceramente. O verdadeiro trío de Tenrura está hoxe aquí. Non sei que máis podría ser parte do trío de Tenrura. E tamén temos unha persoa que nunca falta a ningún programa e que sempre é unha honra telo con nós, como é o noso querido Pablo Pesado, Pablo Heavy, pos amigos, compañeiro. Covabunga. No, non sabía. O meu saúdo oficial. Estaba tentado de participar no vosso bullying a Alba Rozas, mas son un pouco egocéntrico, un pouco narcisista, e parece un pouco mal que non haxa un nome de trío especial para cando estou eu. Entón non vou aceptar ser parte do trío Tenrura. Pero propoño que ao longo deste programa pensedes noutra opción para que eu estea aí representado. E a poder ser que sexa unha referencia futbolística, ¿no? O Tridente ou algunha mierda así, os Killers ou algunha cousa totalmente horrible, ¿no? E fora do noso... A GPC ou algo así, unha cousa triste. Fora da nosa zona de confort. Non teño ni idea de que estades a falar. Exactamente. O sea, todas esas referencias pasaron completamente sen ningún tipo de proceso na miña mente. De feito, xa non as lembro. De feito... Que dende que Pablo é conselleiro de Cultura no novo goberno... Efectivamente, está moi desconectado de tal. Menos mal que temos este goberno ben feito. Ei, o pobo son eu. Vamos ir rápido hoxe, que houve certos atrasos neste programa a hora de gravalo, por culpa dun ser absolutamente despreciable como é Guillermo Rodicio, ao que queremos infinitamente, pero tamén odiamos dun xeito semellante. Así que imos escoitar unha cita e logo volvemos sempre pois a falar das nosas primeiras veces. Estás certo de que é un maigallo de verdade? Porque moi bo non parece que sexa. Eu teño probado a facer algúns dos máis sinxelos e saíronme todos. Por exemplo, Oculus Reparo. Así está mellor. Ben, pois imos falar, como podedes sospeitar a través deste audio, dos anteollos, das lentes, os óculos, non? Como creo que se vai referir Pablo Pesado en varias ocasións neste capítulo.
creo que vai ser extensísimo. Hai moitas cousas que falar aquí. Gustaba porque antes Pablo falaba conmigo un momento de que lle parecía moi concreto. Eu despois dixenlle, despois de facer un programa de unhas, creo que podemos facer un programa do que sexa, absolutamente, estou convencido da nosa capacidade de o programa de unhas definiu por abaixo o límite. Por abaixo o límite de concretismo, ¿no? Que podemos chegar. Ese límite aínda está por baixar máis. Un sempre pensa que toca ao fondo do pozo, pero o pozo é moito máis longo do que pensa, e nosa dignidade é hipotecable facilmente. Así que totalmente. Non vamos para arriba, por favor. Así que nada, xa sabes como é o programa, por vez primeira, as nosas primeiras veces con anteollos neste caso, ou mal chamado, supoño, creo con castelanismo como a copa dun pino, non? Entendo gafas, igual que Pino Pilleiro, pero bueno, gafas. Igual se nos escapa en algún momento, por lo menos na miña casa se nos escapa bastante. Gústame de un castelanismo como a copa dun pino, porque hai como 4 castelanismos na claro, casa. Exactamente, ¿no? A propia expresión, a palabra, horrible, todo. Sí, é o que me gusta nestas referencias lingüísticas. Ei, primeiras veces, Rodicio, compañeiro, tes a palabra hoxe de primeiro. Vale. A miña primeiras veces cos óculos aconteceu cando eu estaba na primeira adolescencia e bueno, vos sodes moi novos, pero daquela chamábante a Mili, sabes? Entón, tiñamos todos moito medo de que nos chamasen a filas. E había como varias estrataxemas para evitar que te alistasen, non? E varias delas incluían a autolesión. Pois podías ou finxías que tiñas algún tipo de enfermidade ou directamente te autolesionabas, non? E varios compañeiros pois se pegaban unha leche en bicicleta propositadamente para romper algo. Correcto. Ou algún incluso quería asegurar que non o volvían chamar nunca e tiña algún tipo de lesión máis definitiva, non? E eu decidín que me iba a poñer propositadamente dioptrías aposta ata chegar ao punto de non ser apto para o exército. Pero fracasei porque tiño unha vista superdotada. O sea, se contamos as dioptrías a partir do 0, eu partía dun -5 ou algo así, porque me subín varias dioptrías e ainda así teño a día de hoxe unha vista de caza. O sea, de caza no sentido de piloto de caza, non de cazar, sabes? De piloto de caza. E nada, foi unha estrataxema totalmente ridícula, non gañei nada e ainda por si descubrín que teño un superpoder. Entón, bueno, pues, de alguma maneira gañei e perdín nesta historia. Entón nunca, o sea, realmente non tiven que usar lentes, nunca usei lentes, nin parece que vou usar nunca. Entón, pues, non cheguei aínda a primeira vez por lentes, por decirlo así. Ben, pensei que o mellor podías decir a primeira vez que viches unhas lentes, pero entendo que falas de, claro, da tua propia da tua propia experiencia. Home, se queres ti impoñer o teu criterio aquí sobre que historia contar. No, últimamente conste que falamos outro día de que as primeiras veces estabanse como corrompendo un pouco de que se falaba de calquera cousa, pero pareceme ben que apliquemos tal. Así que, pensado, señor Pablo. Primeira vez, tío. Sí, tócache falar a ti. Vale, vou contar un segredo para comezar, que non é un segredo noso, é un segredo universal, como xa que estamos no Nadal, hai un momento, sabemos, en que pois un chega a saber que Papá Noel ou Apalpador non ten existencia, non existe. Bueno. Bueno, é debatible, pero a cousa é un pouco máis longa. Entón eu vou desvelar un segredo nese sentido e vou dicir, ou recoñecer ou sorprender incluso a xente que nos escoite explicando o feito de que facemos cousas mentre gravamos o podcast, non? Alguén, cando escoita un podcast, o noso ou outro, seguramente peor, pensa que a xente que está a falar está con completa concentración. Hai unha parte dos podcasters, sei que nos podemos referir así, dá bastante cringe, pero que íamos facer, que temos a déficit de atención e non podemos non facer varias cousas. Entón eu estou montando unha maqueta dun robot. Todo isto ten que ver coa primeira vez. E alén diso, un Gunpla super chulo, recomendo montar Gunpla a quen lle gusten as maquetas. Alén diso, estaba buscando unha información sobre a primeira vez porque a que eu xa procurara previamente estaba equivocada. Porque no meu recordo existían uns óculos no Ocarina of Time.
lembrades que hai unha sí, hai como un lente, sí, hai un claro, lente, sí, efectivamente, sí. efectivamente é unha lente de aumento. O tema é que hai dous obxectos no Ocarina of Time que eu estaba confundindo. Unha é unha lente que non lembro como se chama, porque encontrei outro obxecto, pero é non encontro, da igual. É unha lente que serve, en fin, para resolver determinados puzzles e mazmorras no xogo, que é obrigatorio conseguila. É parte do desenvolvemento da trama, está en Cacarico, nun pozo. O lente da verdade, creo que se chama, se non recordo. Vale, pois hai outro obxecto que se chama a máscara da verdade, que che dan ao final dunha misión secundaria. E xa consegues, pois podes falar coas pedras xeica que hai polo xogo, que che dan segredos, podes ler os pensamentos das persoas, dos animais. En fin, na miña cabeza, a ti, cando acababas esta misión, dábanche uns óculos que che permitían facer todo isto. E creo que é, e aquí ven a reviravolta, isto non ten ningún interese, estou cero, cero, e vou seguir, vou seguir. Isto é unha especie de castigo a rodicio por joderme 50 minutos do día. Agora vaise comer o riguroso directo. Isto, e agora mesmo, explicando isto, estou gastando o seu tempo. A mí produce un placer que non o podo nin describir. Agora estou abrindo unha botellinha de auga para dar un traguiño. Que desastre. Que desastre, perdón. Que hai uns óculos, efectivamente, no Zelda, pero é no Wind Waker. Hai unha serie de coleccionables entre os cales hai uns colares de mariposa e se xuntas os suficientes danche un obxecto que son uns óculos para ver a saúde dos inimigos. Esta información non está contrastada, así que agora sí que vou ceder a palabra mentres non recordo para nada iso, non recordo para nada iso no Wind Waker. Agora vou facer fact-checking. Carlos, procede, eu mentres contrasto isto que acabo de dicir. Pero creo que podemos decir que é a peor primeira vez de Pablo Pesado dende que facemos o baleiro, non? O sea, está fácil. A mí está fácil. Anoto, non? Na senda, non? Aquí que teño o meu carón. No récord. Vez primeira, eu vou falar de verdade. Eu tive gafas moi cedo na miña vida, en plan moi cedo. Igual con 6 anos puxeronme lentes, porque xa tiña algo de hipermetropía, estrabismo e tal, e aí xa me recomendaron poñer, pero tiven a sorte, non sorte, tampouco quero falar de sorte nun sentido, porque o mellor de neno creo que levas peor estas cousas, pode ser, non o sei, así tal, algún, como que non todo o mundo ten aínda lentes nos ollos, e son un pouco molestas, porque cando eres sobre todo rapaz, non, é fácil rompelas ou arañar, o sea, un cristo un pouco, E máis hai gafas especiais literalmente para nenos en plan de que non. Pero logo tardei anos hasta a universidade en volver a poñelas. Eu non son miope, porque a xente me di, como sempre me ve con gafas, pensa que vexo mal de lonxe, pero en realidad o que vexo mal eu é de preto. En plan, necesito para ler, e agora cos anos sí que xa necesito casi para vivir un pouco. Pero é curioso porque eu aceptei as gafas como xa está. En plan, un momento que decidí inda que non me fixeran falta, porque eu podía ver igualmente sen elas, no sentido estricto da vida do día a día, eu aceptei. Dixen, no, isto vai adiante, xa está, non pasa nada. Vou nas poñer xa e que así sexa, sabes? En plan, non sei, como que si ese que falaremos logo de claro, o que logo falamos de complementos e de cousas, eu dixen, bueno, pois as gafas a partir de agora van formar parte da miña estética, sí, da miña estética. Vou asumir isto e supoño que tivo que influenciou de algún xeito, pois por exemplo, o meu pai, que sempre o vin con gafas e sempre o coñecen así. E faime gracia anos despois, aínda hoxe, cando alguén me di que cando me quito os lentes, non, os anteollos e tal, que me di, hostia, que raro estás sen lentes, non? Pero para min, eu mesmo, da miña cabeza, como que sigo véndome sen lentes. E xa pasaron o mellor máis de 10 anos. De algún xeito, non sei explicarlo, pero como que a xente cando me di, sabes, que sacas un momento para limpalas ou que che din algún comentario, dis, hostia, tal. E sorpréndeme que, claro, canto máis anos pasaron na miña vida, máis xente me coñeceu só con gafas e non sen gafas. Pero digamos que na universidade, por exemplo, todo o mundo que me coñeceu, compañeiros, sabían que eu non tiña gafas, e agora cando me ven, dime, hostia, tes gafas, e a min como que me choca moitísimo
porque non sei. A doble vida. Da doble vida, non? Claro, Martiño Noriega, imagínase a si mesmo con boina, eu creo que non. Non o sei. Non o sei. Eu creo que sí. Pero é como... Creo que todo o planeta imagina Martiño Noriega con boina menos Martiño Noriega. O que viña a resumir o final é como que hai unha época na miña vida, o sea, perdón, hai dúas épocas como de pos-gafas ou pre-gafas, non? De despois de Cristo, antes de, pois, o mesmo, sabes? De en plan, establezo hai un punto onde a partir de que a xente xa me coñece... Bueno, evidentemente, vamos a ver, Cristo, por Dios. É curioso como as gafas pois cambian un pouco o teu xeito de que a xente ao redor te coñeza e te asocia a unha determinada imaxe, non? Acórdome disto porque era como a imaxe residual de que falaba un Matrix, non? De que Neo, cando volvía ali, decían, ves, Neo, xa non estás tal, volves ter pelo, non sei cuánto e tal. E pensei, en plan, a miña imaxe residual, pa mí, na miña cabeza, segue sen levar gafas. E falo de hai 15 anos, que levo xa todos os días. Pero non sei por qué. Levando isto ao terreno noso da fantasía e ciencia ficción, creo que é un tropo que de vez en cando aparece cando hai nas películas ou nas obras alrededor da figura do fantasma, porque esta idea de que o fantasma proxecta esa autoimaxe tamén, non? Sí, no, como ti te percibes a ti mesmo, en plan, en que momento da tua idade, de vernos máis mozos, non? Bigote, exactamente, non? Sí, totalmente. Pois o mellor vai algo así, pero eu das gafas sí que asocio a que eu ainda hoxe non sei, non me vexo, o sea, teño gafas, vos, por exemplo, me coñecestes con gafas, creo, non? Con anteollos. Son gafas, tío, son gafas. Entón, pois iso, teño ollos máis pequenos do que parece, entón, porque estos amplían, non teño ollos tan grandes como parece. Así que nada, primeiras veces... Entón, Pablo, sí. Había lentes no Wind Waker, por favor? Pois é unha resposta complexa, verdadeiramente. A ver, o tema é... Non, estou tentado de prolongar a resposta, pero non. Inicialmente, o que che dan a cambio dos colares da felicidade, que é o que eu estaba buscando, son as escrituras dun chalé. É verdad. Dese sí me recordo, sí. Eu, cando acabo de ler este dato, dixen, hostia, teño a memoria verdadeiramente mal. Isto é real. Isto é real. Sí, non, pero afirmo tamén eu como xogador, afirmo real, sí. Sí. Pero, buscando un pouco máis, é verdade que se lle dabas aínda máis escrituras, dábanche un amuleto. E digo, hostia, vale, un amuleto non son uns lentes, pero agora, vendo a imaxe, o render, son efectivamente uns ollos moi grandes, que parecen uns óculos. Entón, por iso eu lembraba tal, non, pois era mentira, fact-checking. Podemos facer unha sección dedicada a fact-checking do que dicimos. Sí. Ahora pensando isto, o sea, a escritura de Wind Waker implica que no mundo de Wind Waker hai como un sistema notarial sí, interesante isto. El Link é propietario. Link é propietario ese é o dato, no sentido romano da palabra, sabes? Sí. Ese é o dato. Pois feitas... Link arrendou a un precio de exorbitado feitas as primeiras. Pagou en especias, efectivamente. 30 colares da felicidade. Que non é pouco. É o que chegou primeiro no sistema capitalista, en plan, cando despois valon un pastizal o chalet e compraino por 30 colares. Logo, ahora piden 60, non? Ahora piden... feito isto as primeiras veces imos poñer algo de musiquiña como facemos aquí, que son as trompetas e pasamos a que era esta sección, como se chamaba? Non me acordo. Definindo a vida. Pois imos aló, non temos hoxe a nosa querida Alba Rozas, porque nesta dimensión nunca chegou a existir, mas tocaba a min falecer un pouco a este repaso histórico ou de que podemos entender pois por lentes ou tal, non? Nun sentido máis amplo. Logo xa afondaremos o mellor o que interpretamos, e non son lentes, e sí, e tal, e xa sabemos como somos. Pero nada, instrumento óptico formado por un par de lentes, suxeitas a un armazón que se apoia normalmente no nariz. Digo normalmente porque, oye, hai que pensar que algunha xente non ten nariz. Non imos aquí fastidiarlle o mundo a ninguén. E logo habitúan tamén ter dúas varillas ou dúas patillas, non, que se meten nas orellas. Isto con Morfeo de Matrix, por exemplo, non aplica. Ten esas lentes de puto amo de só apoialas aí diante. Pero bueno, normalmente pois teñen un uso... Bueno, normalmente isto tamén é interesante. Teñen un uso sanitario, non? Pero bueno, en principio as lentes nacen como unha forma de corrección
de algún tipo de doenza na vista, é dicir, algún problema como a miopía, astigmatismo, hipermetropía, presbicia, etc. Inda que é certo que moitas destas enfermedades non se coñeceron durante moitos anos e chegaron tempo despois. Hai algunhas lentes que poden ser incluso bifocais, é dicir, diferentes cousas que aplican ao mesmo tempo. Temos tamén gafas de sol para protexernos da luz ultravioleta, máis útil en algúns lugares que outros, pero logo xa sabremos e comentaremos, non, que o cool e o edgy que ter unhas gafas de sol en calquera personaxe. Temos incluso, notei por aquí, gafas 3D, desaparecidas felizmente dos fogares grazas a que non triunfou esa tecnoloxía horrenda como era o 3D no fogar, e se algún día queredes falamos disto, pero terrible. Paradme o día a falar disto. Tiña aquí anotado que, bueno, tiña notado aquí que en castelán o termo gafa, derivado do catalán gafa, non atopei logo o latín, non me deu tempo a otalo, pero que derivado do verbo gafar, que significaba coller. Non me expliquedes máis disto, a ver se vos sodes, bueno, sobre todo no caso do señor Pablo, igual coñece a etimoloxía da palabra. Eu non atopei hoxe, non me deu tempo, pero bueno, explicarvos que as gafas pois xa existían hai bastante tempo. Por exemplo, sábese que os egipcios algúns hieroglíficos amosaban xa, falamos do século V antes de Cristo. Falábamos tamén que Séneca, por exemplo, non falou de que había ou comprendían que certas lentes, non, ou certas vidros enfocados tal podían ler máis grande as letras do que amosaba no pergamiño e tal. Tamén Nerón dixo ter visto os xogos de gladiadores usando esmeraldas, que me parece algo maravilloso, en plan de ser extremadamente... Valían outras pedras preciosas, pero joder, pero esmeraldas. Exactamente. Logo, sí que é certo que por que son lentes ou por que entendemos as lentes de corrección da vista, non? Que normalmente pois non son lentes convexas, non? É o truco, non? E aí sí que tardamos, creo que hai esas referencias no ano 2021 no libro de óptica de Alacén, inda que non se aplicaba no sentido das gafas, inda que se estaba xa empezando a falar disto. E logo sí que logo da Idade Media falamos do ano 1220 por aí, 1235, sí que se empeza a entender o termo das lentes e a utilidade para mellorar problemas da visión, non? En parte parten de Roberto Grosseteste, un franciscano inglés. E logo tiña por aquí que algo en Italia, non? Creo que era as lentes, non? Popularmente, se ides un programa da tele e vos preguntan que inventou as gafas, probablemente é esa a resposta correcta, Alessandro Spina, fraile italiano e mestre vidrieiro, que entre 1885 e 1889 atribuíuse o tema das lentes modernas, ou polo menos como nós as usamos para intentar correxir o tema da vista, non? Esas correccións que temos nos... Bueno, se alguén non sabe as doenzas, pero solen ser errores de refracción nos nosos ollos, non? E dai, enfermidades máis famosas, miopía, hipermetropía, astigmatismo, que habitualmente son ir, sobre todo hipermetropía con astigmatismo, habitualmente, miopía con astigmatismo, cos anos tamén, pero e algunhas máis. Non sei se vos agora xa en serio sodes usuarios de algunha destas enfermidades. No meu caso xa digo que hipermetropía, astigmatismo sí, pero de lonxe eu vexo estupendamente. Non sei vos realmente se necesitades para... Eu verdadeiramente teño unha vista increíble, O sea, antes houve un pouco de fantasía na historia, pero teño verdadeiramente 0 de 0,0. E iso pensei que durante a oposición me crecería e non me... O sea, creo que adoptei unha serie de bons hábitos para protexerme a mí mesmo. Creo que funcionou bastante ben porque por agora non me subiu. Sobre o tema da historia dos lentes, fixen algo moi resumido, desculpade que hai, por suposto, non... Pero digo, por tamén ir un pouco enfriando cara ás cosas que nos adoitan interesar. Lembro hai tempo ler unha cuestión sobre a historia dos lentes ou no momento que se empezaron a popularizar, que foi pues eso, durante o Renacemento e tal, e claro, nos pensamos, eu creo que a modernidade do século XIX para adiante foi instaurando os lentes como un mecanismo máis de
orientados sobre todo aos cativos para evitar defectos de aprendizaxe, por decirlo así, o sea, cativos que eran incapaces de aprender a ler porque non vían adecuadamente. E en cambio, durante a Idade Media era un pouco ao revés. Os primeiros, o sea, os lentes estaban orientados a xente moi vella que perdía a capacidade de ver suficientemente ben e tiñan, pois, grandes coñecementos ou eran como xente orientada ao mundo dos libros que perdera probablemente visión intentando ler a luz das candeas e os lentes estaban máis pensados para a vista cansada que non para os defectos de visión, cousa que ten sentido, porque a xente que directamente pues, era analfabeta, pues podías vivir con hipermetropía toda a túa vida, bueno, cun pequeno problema, pero tampouco demasiado, non? E é interesante porque penso que cambia un pouco o que adoitamos pensar sobre as gafas, que eu, polo menos, eu sempre as pensei máis como eso, para defectos conxénitos, non tanto como para defectos adquiridos durante a vida, non? Sí, isto é algo que falábamos ao comezo antes de comezar a gravar, non? Que parece que o factor fundamental para que hoxe proliferen esas, non sei se doenzas é a palabra verdadeiramente, porque non é algo que se contrae, mas eses defectos ópticos é a cantidade de tempo que pasamos en espazos fechados, sen recibir luz solar directamente, non? Exacto. Entón imagino que en tempos pois sería moi distinto. Isto é algo que retomarei despois. Tradicionalmente a falta de visión é efectivamente unha doenza intelectual, o sea, de clases intelectuais. E así me pasou a min, aquí onde me vedes, que eu tiña unha vista verdadeiramente maravillosa, sempre vira moi ben, ata a tese. Na tese perdino todo. Eu vivía nun zulo en Barcelona, non era un mal piso, pero a miña habitación sí que non tiña ningún tipo de luz solar, e estiven traballando aí fechado moitos anos. E un día deime de conta de que non vía un carajo. E así foi. Quedei ceguiño, sí. Bueno, ceguiño non teño tantas dioptrías, pero vivo moi dramáticamente, eso sí. É curioso, Pablo é moi sentido para as enfermidades. Falaba antes tamén con Pablo, non? Introducía, non? A cantidade de tempo que pasa dende que hai humanidade ata que realmente correximos un defecto que é habitual. Eu non sei, tamén falei con Pablo disto non antes, o que comentaba el xa de que, ben, o mellor antes pues a importancia destas doenzas era mínima, doenzas ou como quiramos, ou defectos da vista eran mínimas, pero é certo que máis aló do que podamos estimar de son ou non habituais por culpa dos espazos pechados, é certo que son habituais dentro do que cabe, parece. Eu imagino, claro, os milleiros de anos que votamos como humanidade de xente vendo mal sen ningún tipo de solución real, non? Falo dende que humanidade podemos conseguir humanidade, non sei en que momento os defectos ópticos pois son algo habitual ou constante ou se é doado daquelas, non? Falo de, eu que sei, ponlle 10.000 anos, non? Antes de Cristo ou como cando quiramos. E pareceme increíble. Gustoume o tema da... Se cada había certa presión evolutiva que esa xente morrese, non? No, evidentemente, no, falaba tamén da... Falamos un momentiño da esperanza de vida estas cousas, que xa sabemos que non é un medidor moi útil por X cousas, pero é certo que o mellor, pois presbicia ou cataratas ou tal, evidentemente, pois dificilmente se daban cando morrías con 30 anos, non? Mas sí que me é interesante, non? De a cantidad de tempo que se tardou en correxir e a fundamentalidade o mellor que son as gafas hoxe en día. Quero dicir, é un elemento non só fundamental a nivel sanitario, intelectual ou que deriva non esa intelectualidade, senón que algo super extendido por toda a sociedade, tanto como que, falaremos logo, que se chega a ser un complemento máis, non? Das nosas vidas, xa non para correxirse, non para como que leva un pendente. Me parece pero é indesligable da alfabetización, eu creo. Total, sí, eu creo que sí. Non sendo necesario que leas, pois hai o nivel de pericia visual que necesitas para o día a día, pois tampouco total. É tal. Eu o único aí que podo pensar, non sei se nunha sociedade o mellor onde necesitabas unha visión máis audaz na noite ou na hora de cazar, non sei, pero non sei cal era ao nivel deste tipo de defecto na vista nesa época ou non, cando realmente dependíamos da vista era cuestión de vida ou morte, non sei ata que punto iso se chegaba a dar, pero entendo que era o único realmente problemático ser un miope, pois non ver a un dentes de sabre a 50 metros, quero decir, non? Ou na propia escuridade da noite non ter unha visión adecuada.
é a única dúbida que me asoma. E logo, bueno, pois problemas maiores ao longo dos séculos que se vería, non sei, nunha guerra ou non sei, nunha batalla. O sea, se sabe, quero decir, seres arqueiro non vías un carallo, non? O tipo que lle estabas apuntando. Pero sí. non sei. A verdade, como era a vida sen gafas e canto incidencia tiña realmente no noso día a día ao nivel humanidade. Fala, supoño que a cuestión non é tanto a extensión, que seguramente fose moitísimo menor, e cando era, pois, como de Rodicio, pois moitas das cousas para as que nos necesitamos a vista non resultaban tan relevantes, pero imagino que os problemas oculares, cando se daban, eran moi inhabilitantes, sobre todo os relacionados coa vista de lonxe, porque pois efectivamente o acceso á luz artificial era moito máis limitado. Entón, bueno, podo imaginarlo como un problema grave en moitas circunstancias da vida en que o traballo non é optativo, é dicir, se non se fai o traballo, a familia, o individuo, a especie non se reproduce unha xeración máis, non? Entón, imagino que esa perda de tempo disponible diario simplemente pois era lesiva para as unidades económicas, digamos. Falabas antes Falabas antes de intelectualidade e tal. Creo que tamén tes por aquí algo, non? De falar de distintivo social, se queremos afondar, por exemplo, ou empezar por aí a definir Sí, eu un pouco por esta especialización espontánea que me fun dando en facer así un pouco a leitura histórica, pero exclusivamente política, quería pensar o papel que chegan a ter os óculos na ficción en xeral a través da súa propia evolución na historia das sociedades, non? A partir desta idea de distintivo, porque é evidente todo aquilo que está restringido ás partes altas da sociedade é distintivo, é dicir, distíngueas. E iso aconteceu cos óculos simplemente porque son unha tecnoloxía escasa. Entón, eu podo imaginar, sen coñecer, sen ter consultado, confeso, unha tese sobre a historia dos óculos, podo imaginar que a primeira extensión dos óculos fora de círculos moi reducidos debeu ser vista inicialmente como un sinal de extravagancia, non? Eu non coñezo feites que arrodeen os ollos en ninguna sociedade. Ti cando vas a un museo ves colares, ves diademas, en fin. Normalmente as pezas de adorno arrodean partes que non son os ollos, salvando as máscaras, pero que teñen unha feitura diferente. Entón, podo imaginar os óculos inicialmente como un motivo extravagante, mas, sen dúbida, tamén limitado a persoas de gran poder social, económico, nobiliario, digamos. Primeiro, porque era moi cara a propia tecnoloxía, o que exixe facer uns óculos, mas tamén porque había moi poucas persoas que a soubesen executar. Entón, neste primeiro momento en que aparecen os óculos e comezan a difundirse por Europa, eu podo imaginar como diante da poboación xeral se cargan de certas enerxías máxicas. Tal vez penso isto influenciado polo libro de Umberto Eco, O nome da rosa, en que o protagonista, Guillermo de Baskerville, ten precisamente uns óculos que lle permiten ver, e iso causa todo tipo de extrañezas. Parece como un artiluxo de Satanás que permite corrixir un defecto que todos os monxes teñen, non? Entón, podo imaginar os óculos aparecendo como un obxecto cheo de maxia. Elimina, por un lado, a perda de visión, e todo o que cura, especialmente nunha sociedade en que non hai unha medicina desenvolvida, pois todo o que cura ten algo de maxia, e a quen se lle solicita a cura é a meiga. E por outro lado, os óculos en sí incorporan unha condición de obxecto, que é algo que o diferenza, penso eu, de case toda a medicina tradicional, que se caracteriza por ou o emplastro ou a pócema, que son elementos, non sei como expresalo, pero volátiles, desaparecen. E os óculos non. E que elementos curan que non son volátiles? Os amuletos, os fetiches. Entón, de alguna maneira, os óculos están relacionados con iso, non? Coa idea de amuleto e con toda a maxia tradicional, que, por outro lado, se o pensamos, tanto na ficción como até na realidade,
todos os magos, bruxos e figuras semellantes entran en concurso, digamos, con elementos de vidro, con lentes, a bola máxica, os espellos, todo tipo de escopos, desde microscopios, telescopios, sistemas de visión en xeral, non? Son elementos relacionados ao mago, mas tamén ao alquimista e todo tipo deste tipo de figuras máxicas. É guai, porque eu creo que a outra gran prótese histórica é o bastón, por decirlo así, a outro obxeto curativo permanente, e tamén está claramente vinculado coa maxia. O sea, o bastón de mago... O sea, as dúas próteses que te podes colocar son as propias da maxia, por decirlo así. Sí. E no fondo por motivos semellantes, porque o bastón cárgase de maxia, isto é a interpretación que ensaio agora, pero que creo que é certa, cárgase de maxia porque quen chega a ter un bastón? Un líder político nunha sociedade tradicional non, porque morre na guerra ou asasinado. Non chega vello. Os reis tradicionalmente teñen vidas moi curtas porque morren de morte matada. Pero os sacerdotes, os magos, os líderes das castas sacerdotais, máxicas, intelectuais, viven moito. Levan vidas tranquilas, non están, eu que sei, moendo trigo que che desfai a columna vertebral. Non, están lendo, aprendendo de memoria o Rig Veda, estas cousas. Mesmo aínda hoxe o bastón, quero dicir, cando un se fai alcalde, teráselle un bastón de mando, é que non é coña. Sigue sendo un símbolo de poder ou de sabiduría ou de mando, evidentemente, pero quero dicir, hai algo aí, non? Co bastón, o mellor dentro duns anos dañen unhas Google Glass, non? Non sei, o alcalde de Monterroso ou de Palas, non sei. É que nas nosas sociedades temos moi instaurada esta idea un pouco moral que nos din de pequenos, entre outros consellos morais, de os vellos son moi sabios porque viviron moito. Pero nunha sociedade tradicional hai que invertir iso. Os vellos son vellos porque xa eran sabios, porque eran intelectuais. Entón conseguiron vivir moitos anos a base de aliarse co poder, memorizar tal. Entón a vellez é moi distinta, é sempre cargada dese poder que o bastón sinala. E basicamente cos óculos pasa o mesmo, porque se o comezo son un atributo das clases poderosas, sexan as aristocráticas ou as burguesas, conforme se vai democratizando un pouco, a quen o imos asociar? Pois o grupo social que máis tempo pasa metido dentro dunha catedral, dunha biblioteca ou dunha casa, lendo todo o día, a luz das velas e lonxe da luz solar, en síntese. É dicir, os intelectuais, no sentido moi amplo, os estudantes, eu que sei, os abogados, os expertos en leis, os filósofos, son ese tipo de persoas que acaban usando lentes por pura deformación profesional, porque destrozan os ollos. Entón, coa pasaxe do tempo, os lentes vanse converter nunha metonimia dos intelectuais, primeiro, pero despois da propia intelixencia, non? Eu imagino no Fallout, falaría bastante do Fallout, non sei por que, unha saga que relaciona moito cos óculos, non sei por que, aparecen moito óculos. Cando aparece o Pip-Boy de intelixencia, o Pip-Boy é como unha figuriña que che aumenta as estatísticas dunha das túas características, non? Pois o da intelixencia, o da ciencia, caracterízanse porque levan óculos, precisamente. Entón, en fin, con todo este magma cultural, con toda esta evolución de funcións sociais e de alianza con determinadas clases, é lógico que cando entran na ficción o fagan cargada de todos esos valores simbólicos. Por un lado, aparecen na ciencia ficción precisamente como elemento mediador entre mundos, as lentes, no sentido amplo, desde a de aumento ata as oculares, a calquera outra, permiten ver outros mundos, permiten acceder a realidades mistéricas, alternativas, mas tamén polo que ten de tecnoloxía, e ao final uns óculos son unha tecnoloxía moi desenvolvida, tamén van reaparecer constantemente na ciencia ficción como dispositivos hipertecnolóxicos que permiten facer todo tipo de cousas. E agora estou me lembrando
das pelis espías, non? Que é super típico que aparezan estes óculos que detectan rostros e din que temperatura hai, non sei que eso está nas pelis de 007, Spy Kids, creo que tamén aparece, seguro que sí. Totally Spies, esta serie increíble. Adoro Totally Spies, deberíamos fazer un programa sobre Totally Spies, pero bueno. E de feito, todo ese magma cultural hoxe é aproveitado por Google, para facer as Google Glasses, por Meta, por todo este discurso da realidade aumentada, polos óculos de realidade virtual, non? Que collen todas esas expectativas culturais que asocian os óculos ao futuro e véndennos, se compras este instrumento de realidade aumentada, de alguma maneira xa estamos no futuro, xa vivimos nesa sociedade mellor, que non é. Que fundamentalmente non é nin o vai ser por moito que uns óculos detecten o rostro dun colega. Non. Sí, pero porque... no peor do mundos. É o mesmo... É unha continuación natural. É unha continuación natural e non ten nada de extraño. O sea, pensaba engadir un elemento máis a esta argumentación que é a vinculación en xeral das gafas por unha cuestión puramente material coa propia ciencia da óptica, que no fondo engade a todos os elementos que xa fuches desgranando. Esa idea da ciencia da óptica que ahora nos parece efectivamente unha ciencia, pero que en tempos estaba moito máis achegado ao que podía ser unha especie de alquimia de non sabemos moi ben, pero xusto este cristal que saiu sirve para isto, sabes? Non eran capaces de facelo de maneira constante e normalizada, porque non entendían moi ben os principios. E esta idea da ciencia da óptica desenvolvéndose ata o punto de que efectivamente sí comprendía os principios e permitía dar lugar a unha produción máis normalizada dos lentes, deu lugar tamén a, pois o que decías, das amplitudes, o sea, das lentes ampliadoras e as lentes, bueno, para o grande e para o pequeno, non? Algúns clásicos da ciencia ficción, eu estaba pensando neste libro que está traducido ao galego, que se chama A lente do diamante, que vai sobre un científico que descubre un microscopio extremadamente potente que lle permite ver un mundo microscópico onde pois hai un submundo de persoas e de cousas acontecendo, non? E é unha novela decimonónica bastante antiga que anticipa o que poden ser outras viaxes de Isekai, non? En realidad. E en xeral é que eu penso que as lentes participan de toda a natureza mistérica e máxica do espello, que eso tamén hai un ensaio moi bo de Sabine Melchior, é francesa, dunha muller francesa, sobre a historia dos espellos, onde fala en varios momentos tamén das lentes para decir que, bueno, algún dos valores mistéricos, máxicos e agora tamén de ciencia futuro, o sea, hoxe en día de ciencia ficción cara ao futuro do que son os lentes, do que nos permite ver de outros mundos, está vinculado tamén aos valores tradicionalmente mitolóxicos asociados aos espellos, en xeral. Como vamos entrando xa en materia, vou poñer a melodía básica de Afondando no Pozo, seguimos procurando ideas. Falaba xa antes o noso querido Pablo de realidade aumentada, non? Eu creo que unha das partes fundamentais dese pseudo-futurismo, mesmo desa pseudo-actualidade, non? Fixo Google no seu momento as Google Glasses que non acabaron de entrar, pero vaya, eu vin que Ray-Ban xa ten movidas de sacar fotos, vídeo e tal, o que pase que chocou brutalmente co tema da leis de, bueno, da intimidade, privacidade, tal e cual, non? Ao final, alguén ten que saber se estás grabando ou non, etc. A min conste pareceme ese tipo de grabación, se falo, grabación, se tal, parece unha tecnoloxía moi faime gracia porque é moi espía, non? O tema de transmitir a través de unhas gafas, mas eu quería pensar na lei aumentada de amosar como decir, amosarche cousas que non ves, non? De cotío que non poderías entender. Falamos de datos, falamos de que está escoitando esta persoa nos auriculares, falamos de ese tipo de cuestións tan futurísticas que logo a nivel de utilidade creo que terían unha miseria. Se é iso, non? Que está escoitando esta persoa, que non me ten, se está registrado nunha base de datos, etc, etc. Non sei ata que punto sería, bueno, vital para nós. Mas sí que me fai gracia unha realidade aumentada que sí que vimos en nunha serie chamada Dragon Ball, non? Ou Bola de Dragón, como que eran as gafas ou ese monóculo, en realidad non eran unhas lentes, senón era un monóculo
que tiña, por exemplo, pois o Saiyan, non? Tiña a Vegeta que podía medir ou calcular o nivel de enerxía que tiña un inimigo, é algo que me volveu... As primeiras Google Glasses. Eso me parece absolutamente maravilloso, nun sentido estrito. Eu creo que se tivera que volver a miñas primeiras veces, probablemente esas son unha das, desde logo, na ciencia ficción e a fantasía, sería unha das que sairían por primeira vez. A cantidad de memes, non, que se fixeron con isto de It's Over 9000 e tal, de faime que se volveron casi un icona pop, non, dentro da memoria de Toriyama. E dentro do anime hai moitas referencias ás veces a este tipo de medicións e de cuestións, pero non sei, sempre está esa confrontación da realidade aumentada, non? De que non vai ser tanto de que vexamos panéis, de que haxa panéis na rúa, senón que nós vexamos cousas na rúa que outro non vemos. Non sei que pensades vos da aplicación das gafas da realidade aumentada, ou se tendes exemplos que quirades comentar, que hai moitos. Teño unha take aí, pero que usa a cuestión dos óculos como unha excusa, non? Creo que a relación moral que deberíamos ter coa ciencia ficción é que se acontece na ciencia ficción, nós deberíamos desexar o contrario. Que é algo que a min me parece bastante evidente, que a ciencia ficción en xeral non presenta escenarios agradables, algo que temos falado noutros momentos, e isto a xente entende o ben, a xente non ve Blade Runner, a que sexa, e chega a casa dicindo, hostia, que gana de que humanos e robots se confundan. Non, eso non pasa. E porén, hai un carisma dos obxectos que ten que ver, no fondo, co fetiche, co máxico, que persiste. É dicir, ninguén quere que a xente se alimente de lingotes feitos de carne de cucaracha. Isto está claro. Isto é unha tecnoloxía, como se alimentan nesta peli rompexeos ou algo así, chámase. Da igual. A cuestión, ninguén o quere. Pero un brazo robótico, lle di que non. E mira que se parte da idea de perder un brazo, que o brazo biónico, non? O brazo que non o quere. Claro, a quen non lle seduce o brazo biónico? Bueno, pois con ese rollo, cos óculos, pasa un pouco mesmo. É un pouco a idea que quería apuntar antes, que hai unha perversión enorme por parte de todo tipo de compañías de aproveitar toda a ciencia ficción das últimas décadas, supoño que dentro de décadas será o mesmo pero coa ciencia ficción de agora, e intentar vender esos obxectos do pasado como se fosen do presente. Cando son obxectos que están nun mundo ficcional con valores completamente contrarios e opostos. Non deberíamos querer chegar aí. Non deberíamos ver como agradable que os nosos óculos identifiquen xente. E cos óculos é particularmente jodido porque é como... É unha tecnoloxía da hostia que foi inventada hai un montón de tempo e en vez de estar felices con ela e dicir, hostia, que ben que vivimos nun mundo en que existe unha tecnoloxía absolutamente perfecta. Todo o que se lle podía perfeccionar era facer os vídeos máis finos. Ben, xa o fixemos. Xa o fixemos, está feito. Todo o que ven a partir de aí non só non mellora a tecnoloxía, carga de cousas negativas, faina menos funcional. En fin, creo que a moral que hai que sacar dos óculos na ciencia ficción é mal, non son desexables. É que está guapo, está guapo esta idea, porque seguindo o percurso do que falábamos antes, estou de acordo en que todas estas supostas melloras nos óculos non son, o sea, rompen coa natureza esencial da tecnoloxía, que é dicir, como estábamos vendo, o sea, as gafas vinculábanse co obxecto máxico do espello, pero agora sempre se vinculan con outro obxecto parcialmente máxico que é o da cámara. O sea, xa non se supón que te sirven a ti para ver mellor o mundo, senón para reproducilo ou analizalo de alguma maneira. O sea, deixa de ser un complemento para os teus ollos e se convirte en un complemento para o teu cerebro, pero como parece o mesmo obxecto, como que se carga das cousas positivas que tiña o obxecto previamente e te meten de tapadillo todas esas mierdas. Joder, está guapo, O sea, verdadeiramente hai un cambio esencial que é moi difícil detectar. Vou facer unha cousa que non se debería facer nunca nun podcast, ni en xeral na vida,
que é falar mal dunha persoa que coñezo. Pero é unha persoa que coñecín hai moito tempo, unha persoa moi riquiña. Pero ela traballaba nunha importante, moi coñecida empresa de carros, que hoxe xa fechou, e traballaba collendo botóns que existían actualmente nos modelos de carros xa disponibles e intentando convertelos ou imaginar esa mesma tecnoloxía, máis holográficamente, de tal maneira que ti non tiveses que, pois, darlle unha roda para aumentar o volume ou premer un botón para que se che poñan os limpas, senón que todo se pudese facer con xestos. Ela estaba living con isto, sentía que era o mellor traballo do mundo. Eu intentaba preguntarlle cal era o motivo polo que lle resultase tan revolucionario que en vez de virar unha rosca, virases unha rosca imaginaria. Ela dicíame, non, é que é máis cómodo. E aí deime de conta de que o concepto de comodidade é un dos conceptos máis mistéricos da nosa formación social, a tal punto que non sabemos que significa, que é exactamente a comodidade. E cando che digo é máis cómodo, agora estamos analizando, pero creo que o entendedes. Sí, creo que hai unha parte de vos que di, claro que é máis cómodo, non tocas a rosca, ese mínimo de gasto enerxético que supón o rozamento foi eliminado do proceso. Pero é que recuperas a frases esa que decías, tío, a ciencia ficción tal. Claro, moitas veces a ciencia ficción tende, non? Polo que vien eu, a trabucarse brutalmente sobre o futuro. Vímolo, hai mil casos, non? De, por exemplo, a potencialidade dos transportes de coches voladores, non? De como esto ten que existir, en plan de nunca chegou porque non importa a ninguén, en plan, non pode ser, en plan, sería un problema realmente para a sociedade. En este caso das gafas estamos vendo algo parecido. E co tema de, vale, que me cambias? Como pasa ahora nos coches, non? De, vale, posme unha pantalla xigante onde controlo todo, e cando se jode electrónica, jódese todo, ou algo manual que habela, ou en vez de unha correa, en vez de darlle manualmente a venta, sabes, a luna do coche, teño que darlle tal. Son comodidades de algún sitio, como dicía Pablo, que me parecen que habría que comentalas, ¿no? O analizalas sobre canto cambiaría a nosa vida sen iso realmente, non? Non falo mellor dos elevanulas eléctricos, pero no caso que comenta él, me parece claro, a típica cousa que dices, estás seguro de que queres facer soa futurística, o sea, soa futurismo, soa guai, mola, en plan, faste a pregunta rápidamente de mola realmente, o sea, é necesario esa mierda, claro, igual non. Sabes onde me fastía especialmente este tema? Nos botóns dos ascensores, tío. Os botóns mecánicos dos ascensores eran claramente superiores á merda esta que temos agora. O sea, funcionaba, eran moitísimo máis fiables, eran moito mellor, o sea, era claramente mellor. Bueno, a mí en xeral, o dos coches eu teño un problema, co tema dos aires condicionados e tal, ahora con todo na pantalla, como chaman? Navegador, non? Ou tal que digo, eu creo que algunhas funcións podían estar fora, que eran cómodas porque a nivel táctil resaltaban, quero decir, eu sen quitar a vista da carretera podo cambiar o aire, non? Pero nunha pantalla destas non me é tan cómodo. Teño que mirar a pantalla, teño que escoller o comando e tal. Non sei, a mí me sorprende máis veces este tipo de tecnoloxía que eu creo que por facernos máis modernos, cando realmente a tecnoloxía estaba ben. Un pouco, o sea, sou consciente de que para alguén que escoite isto, soamos como belloucos locos. Sí, pero non, creo, joder. Pero creo, o sea, decir, pode ser que en parte sexa en plan, joder, hai cousas que non teño, o sea, que sexa puro conservadurismo, non o nego, pode ser. Pero penso que o que é interesante do take é o que dicía Pablo primeiro, que ao contrario do que aconteceu na mecanismo inventivo da raza humana durante milenios, hoxe en día moitas veces creamos o sea, son os autores de ficción os que crean ou deseñan imaginariamente obxectos futuristas. E logo os demais asumimos que eso é unha especie de punto de chegada e non temos moi claro cal é a necesidade que están cubrindo, entón, e acabamos atados a obxetos que non está moi claro para que nos serven ou se de verdade son mellores que outras alternativas posibles que, bueno, se parecen menos ás imaginadas e entón, pues, non as exploramos. É rarísimo. Hai un debate moi clásico ao que temos dado, non sei se Pablo é expresión, pero do que nos temos feito eco aquí no Valeiro,
que este debate de por que hai máis distopías que utopías, por que xa non podemos pensar utopías, tal. E non é por recuperalo. Creo que o motivo é moito máis sinxelo e menos político que o que falamos habitualmente. O motivo é que as utopías son moi aburridas. Pero creo que deberíamos loitar e reivindicar ficcións futuristas en que, por exemplo, os óculos sexa unha tecnoloxía absolutamente democratizada e permisible por calquera persoa porque se fabrican nunha comuna. A tecnoloxía da lente é coñecida polas comunidades de veciños e imprímeno en 3D. Iso debería ser un futuro desexável e interesante, non? E isto parece moi pouco na ciencia ficción. Eu entendo que o futuro sexa problemático, pero, joder, creo que deberíamos, se queremos que a ciencia ficción teña algunha capacidade de alumbrar un futuro, pensala justamente así. E aproveito para recomendar un libro de ciencia ficción que lín este ano e saiu hai moi pouco. Perdón polo ruido das teclas, é que estou buscando o título correcto. Xa non confío en min, perdín toda a autoestima despois do diálogo do Zelda. El árbol viene, de Munir Hachemi. Non sei se pronuncio ben o nome, Munir Hachemi, pero o título sí. El árbol viene. É un libro, dicir calquera cousa del sería facer bastante spoiler, pero parte da base precisamente de imaginar con todas as súas consecuencias unha sociedade futurista que conseguiu vivir de maneira comunista. O que pasa é que non se parece en absoluto que asociamos a comunismo, a Unión Soviética, rollo tanqui, nin nada diso. Non quero dar máis datos, só que ten que ver moito coa filoloxía, coas linguas, que hipótesis Sapir-Whorf, tamén moi de moda de ciencia ficción relativamente pouco, con The Arrival e tal. É un libro, para mí, absolutamente necesario. Do mellor que lín en ciencia ficción en lustros. Que guapo. E vai por aí. Pois anotado queda. Repite o título, por favor, repite o título. El árbol viene. El árbol viene. Que é un libro absolutamente... Voume dar o prazer de falar de outro tema xa directamente eu antes de tal, porque eu fixen este podcast só para falar desta movida que últimamente, bueno, introduce o primeiro, pero últimamente facemos programas especificamente para falar dun personaxe dos X-Men. Ata que podemos facer, non? Bueno, eu quería falar, evidentemente, se falamos de antellos e tal, se hai un personaxe, bueno, non sei, cada un terá o seu, pero para min viuseme moi rápido na cabeza o de Cíclope, non? Da Patrulla X, mutante famosísimo, membro da Patrulla X de Charles Xavier, membro, bueno, inequívoco, creado por Stan Lee e por Jack Kirby. Hai, xa creo que a primeira aparición é do ano 63, co cal xa vai un pouco bello, noso querido Scott Summers, ya que logo outras versións, xa sabedes como dos cómics isto morren, renacen, non importa, non pasan absolutamente nada. Ben, o tema é que, como sabedes, pois Cíclope dependía dunhas gafas, non? Para poder estar de xeito seguro no noso mundo, porque a través dos seus ollos desprendía pois unha especie de enerxía destructiva e brutal se non levaba estas gafas postas, que tiñan aí un dispositivo que apretaba pois para abrilas, para pechar este visor de cuarzo vermello, que era o que mantiña a raya os rayos. Eu non sei se a xente sabe que, fíxate que dialéctica, que realmente isto, cales eran os poderes de Cíclope realmente, non? E que eu flipei o día que o lín, que me parece unha destas fumadas, non? De ben fumada. Non sei se sabedes que Cíclope realmente non é que el provoque rayos de enerxía ou que teña unha capacidade de provocar rayos de enerxía, senón que os seus ollos están conectados cunha dimensión non einsteiniana, isto é real, cun universo non einsteiniano aberto e que pode canalizar a través dos seus ollos, non? O sea, ele absorbe a enerxía solar, eso sí que é un poder de a súa familia, está relacionado con isto tamén, non, irmão? Que absorbe enerxía solar, pero que realmente pasa que usa esta enerxía para abrir un portal dimensional a través dos seus ollos, non? Cara a un universo de color vermello, e de aí escapa como unha especie de fotóns, de enerxía, de tal e cual, non? Esa materia que hai nese universo, neste se materializa en forma de enerxía bestial, e el ten a capacidade de abrir un portal ou dous, realmente, porque ten dous ollos, cara a ese universo, e de aí sai toda esa enerxía. Parece unha fumada maravillosa. Parece unha explicación de mierda a mí. A mí me parece unha fumada brutal destas que dis, adiante, que podías decir, no, provoco Superman, rayos láser, da igual, non? Pois non, neste caso portas cara a outra dimensión que el
abre e lle permite emitir estas ondas, non? Son xusto 2 portais con forma de ollo. Total. É que esa movida, esa mierda, non? O tal é que a mí encantoume sempre esa idea, non? E creo que de rapaz todo o mundo, non sei se todo o mundo, pero todos os que viamos a Patrulla X seguro que fixo de poñer unhas gafas, non? E facer o de Cíclope, non? De non sei, teño un cariño especial a este mutante e ao personaxe tamén, non? É un personaxe moi... Bueno, sí, no, acaba, por favor. No, é un personaxe así moi noble dentro da serie, sempre foi un líder, sempre estivo aí, como do lado bo, ainda que tivera as súas movidas ao longo da historia, que hai 1000 historias son demasiados anos de escritura, pero que sempre me gustou, e a idea de levar as gafas, non? É como que falábamos antes, non? Ese amuleto, ese elemento, non? A través do que xestiona a súa enerxía, eu creo que era, pois, un tendo gafas de neno, pois podía haberse de algún xeito identificado, non? A través deste héroe, igual que Peter Parker pois era un friki ou era unha persoa así pouco dada ás amizades ou que lle costaba, pois Cíclope tiña gafas, non? E iso molaba un cacho. É o caso con... Joder, que me estás adiantando as dúas cosas que tiña apuntadas. Fala, claro. Cíclope. Fala, por favor. As dúas cosas é que Peter Parker é o caso contrario de Cíclope, porque cando adquire poderes recupera a visión correcta. Sí. Non sei se recordades que deixa de necesitar as gafas. Sí, ten razón. Os lentes cando colle os poderes, e é como o poder simbólico no caso de Peter Parker dos lentes era que era o que o convertía nese chavalito un pouco pringao, así un pouco nerdy. Entón, cando ten poderes xa non precisa os lentes xa non son de Spiderman. Efectivamente. Non serías tan guai sendo Spiderman se necesitas levar lentes. Feito copiado Superman, tamén se digo, ao longo da imaginario comiqueiro. Sí, o sea, realmente en Superman os lentes eran todo disfraz, non? Sí. Eso tamén está ben. Pero, e o caso de Cíclope, eu penso que é moi interesante porque, polo menos ata onde a min se me ocorre, penso que é o único caso de metáfora literal e por eso penso que conecta moi ben con determinada rapazada, que é a metáfora do rapaz que ponlle lentes con 6 anos e non o ten que ver como unha putada que lle pasa, senón como verdadeiramente a través deste novo maxia que me poñen na cara teño superpoderes. Total. Está che contando esa historia, non? E literalmente quen che dá os lentes é nun caso dunha persoa, o oftalmólogo, non? Pero neste caso non, ve un tipo con superpoderes mentais que enseñou as gafas especificamente para ti, para que poidas acceder ao teu máximo potencial, por decirlo así. E non se me ocorre verdadeiramente unha metáfora tan exacta, tan literal do trauma que supón na infancia ter lentes como o caso de Cíclope, que era tan inhabilitante para él non poder antes a época prelentes, non? Directamente estaba cego, quero decir, él non podía abrir os ollos, claro. Pablo, non sei se vas comentar algo de Cíclope. Sí, é que desculpade se non se escoita ben, porque estou tendo un problema co audio, dai que non falase este último cachiño. Pero penso que en todas estas figuras que foron saindo relacionadas co ámbito Marvel, hai un tema algo relacionado co que comentei antes, dos óculos como un distintivo de labor intelectual, non? Os óculos son propios das faccións intelectuais da sociedade fronte a outro tipo de atributos que son das faccións militares. Ese carácter profesional case fai que os óculos, aparte de ser símbolo de inteligencia, sexan símbolo ou estean asociados a unha escasa masculinidade. Entendo aquí masculinidade como algo moi específico das sociedades patriarcais contemporáneas, non? Pero creo que todas esas personaxes que fostes mencionando fan moi patente precisamente isto. Por exemplo, Peter Parker deixa de usar óculos no momento en que se converte en Spiderman, porque o feito de gañar superpoderes fai que desenvolva musculatura e que perda os óculos. De alguma maneira que eses defectos de escasa masculinidade se corrixan. Pasa a ser un home completo, non? Non pode ser un super home, que é un superheroe, finalmente, se ao mesmo tempo leva óculos, porque implica, pois iso, que non está
Un defecto, sí. Sí, pero non un defecto calquera, porque un home se lle pode presupor unha cicatriz. Pero non esa ligazón a falta de violencia, finalmente. É dicir, a clases que non usan o corpo para o conflito. Pasa o mesmo tamén con Superman, se o pensamos. Os óculos son un disfraz, e de que se disfraza? De medio home, camufla a masculinidade. É presentado con óculos, coa camisa dentro do pantalón, así un pouco apoucado, Steve Urkel, non? Para non de xornalista, que hai menos home que un xornalista. Para non figurar como super home, ten que rebaixar a súa masculinidade, a súa hombría. E creo que iso está un pouco en todas esas figuras. E seguimos con Cíclope, así de primeiras non lle vexo moita asociación, pero sí que se ve moito máis se metemos en xogo a figura de Lobezno. Porque, bueno, de Lobeto, como que lle queiramos chamar. Buah, que guapo está isto, sí. Claro, porque Cíclope non é unha figura que subsista soa. Cíclope é en relación a un triángulo amoroso. Cíclope é un pouco soso en sí mesmo, non? Pero está aí precisamente quen lía os X-Men, non quen lía, porque os lían moitas mulleres, pero quen pensaba Marvel que lía os cómics naquela altura? Homes. E por tanto, o que lles presenta Marvel os seus consumidores comedores de Doritos, con perdón, que era eu era ese, o que lles presenta é unha muller dividida entre o intelectual e o varón real, musculoso, salvaxe, un animal a dúas patas, fronte Cíclope, que é un home que se contén, pero que no fondo, isto é o enigma de Cíclope, no fondo está a forza da masculinidade, que sae cando quitas gafas. Esa explosividade sen a cal non pode ser legitimamente considerado un home e amado por Jean Grey. Esta é a miña interpretación de Cíclope. Como sempre te aplaudo a todas as que dis así deste palo, porque me parecen boísimas de chegar aí, de verdad. Está aí, porque a máis os valores que levaba asociado Cíclope, porque todo o drama de Cíclope, aparte do amoroso, era esta idea que tiña el, que se autoimpoñía de ter que ser o líder, entón tiña que compoñer, tiña que ser diplomático cos humanos, era como, son todo valores de contención, por decirlo así. Todo el Cíclope está moi guapo, porque xa dende a propio deseño, en plan, o seu poder basicamente é conter. No sentido de que lle contén as gafas, lle conteñen os ollos, e todos os valores que leva asociado tamén son de contención. É que cando se cabreaba ou tiña algún proceso destes de cabreo mutuo, que iba a un lago, non? Por exemplo, nas películas vías este rollo de quitaba as gafas e deixaba salir toda a enerxía sen control ningún, ou sabes, que cando le quitaban as gafas é cando se poñía super serio, non? A cousa de liberabas o animal ou liberabas ao mutante como tal, non? Porque ao final o mutante real non tiña gafas. Quero dicir, é un elemento humano que se lle pon para controlalo, pero non deixa de ser non é el así. No, joder, bueno, igual isto está un pouco off topic, ¿no? Pero sempre que usaba o poder se sentía fatal despois, un pouco rollo hacerse pajas, ¿no? Como rollo. Pues non sei, pero sí que tiña, sí que tiña ese rollo de sí, que é verdad, que había esa sensación de outra vez. No, igual lle puiden facer dano a alguén porque é perigoso este. É certo, tío. É unha idea claramente sexual, pero non só ligada á masturbación, senón penso que o que está de fondo é a violación, non? Que o feito de facer dano, de ser incapaz de controlarse. É unha figura que está por todas partes. Nos poñemos con esta óptica o propio Vesta. Vesta, que é un intelectual que desgraciadamente desenvolve unha excesiva masculinidade. Hai un xogo constante aí de cando Vesta entra en combate non usa óculos, pero cando está na mansión el é mío. El ten que usar óculos para traballar, para facer o seu traballo intelectual, pero para pelexar quítaos. Que mole moitísima idea de que Vesta non necesita óculos en realidade. Ponse óculos como un disfraz para decir, no, estou aquí na biblioteca. Estou en modo Hulk, non? Onde me poño as gafas para que se me diferencie do Hulk bestia ou do Hulk intelectual, en plan, encanta. Hulk é unha cousa particularmente clara, porque en todas as películas dos Vengadores recentes a relación entre Scarlett Johansson e Hulk vai claramente nese sentido. Absolutamente. De feito, canto ten protestado o feminismo e cantas lecturas críticas hai
das mencións máis ou menos veladas a unha posible violación de Hulk, ese tipo de cousas, o rollo que lle dá a Viúva Negra coa maternidade, en fin. Sí. E cal é o sinal de que Hulk amansa a súa masculinidade? Que volve usar gafas. Entón é o profesor Hulk. Sí. Claro. Este é brutal, Este é brutal. Se está saindo aquí, non recordaba para nada todo isto, Sí. Está saindo aquí. Moi bonito. Que guai. Rodicio, manda a ti algunha cousa por aí. Ábrete un melón. Vale, traigo un melón que é un pouco, como sempre, nos límites da proposta, non? Ahora veremos. Porque a proposta inicial era falarmos de lentes e óculos, pero penso que un pouco pensando alrededor desto, acabamos pensando un pouco en xeral de implantes oculares ou alguma maneira calquera alteración visual, non? Calquera elemento que pode servir para alteración visual. Porque case a primeira cousa que me saiu na mente cando propuxemos o tema son uns personaxes que hai nas novelas estas de Mistborn, Nacidos da Bruma. Da Bretma, claro. Nacidos da Bretma, de Brandon Sanderson, onde hai unha serie de personaxes que se chaman os Inquisidores, que son personaxes que cando comezan as primeiras novelas teñen como poderes extraordinarios, moi por riba de todos os outros personaxes, incluso mesmo os personaxes que hai poderosos dentro de outras faccións, que Perdón, un apunte rápido para que non se me esqueza logo. Son os axentes de Matrix, pero nas novelas de Sanderson desta época, pero como que empezan moi forte, logo xa van a menos, pero logo van a menos, sí, pero claro, van a menos un pouco porque se vai comprendendo efectivamente. De alcanzar o poder. Sigue Ao principio son extremadamente misteriosos, non sabemos nada de como alcanzan os poderes e ao mesmo tempo están chetos, non? Son como moi poderosos. E o elemento fundamental que os distingue inicialmente e hai máis unha cousa que está moi ben, porque é unha cousa moi perturbadora, entón enlaza con esa idea de ser ultrapoderoso que non comprendes, é que levan 2 cravos moi grandes chantados nos ollos. E despois este elemento que a priori podría parecer que lles atravesan, para que Pablo se imagine ben o tema, que lles atravesan o cráneo de lado a lado. De lado a lado, sí, asoma pola caluga, vaya. Entón, a cousa que a priori podería parecer como unha cousa puramente efectista, non? Como simplemente a maneira de distinguir a estes personaxes, ao longo das novelas vaise demostrando, bueno, era como a primeira pista que che daban de por onde iba o seu poder, non? A primeira pista que enlaza temáticamente con outros elementos. Bueno, penso que é unha parte da mitoloxía de Naos das Brétemas que está bastante ben. O tema é que, tirando un pouco deste fío, deume por pensar no tropo de todos aqueles casos de personaxes que colocan algo nos ollos que a priori impediría a súa vista, normalmente é unha venda, pero é como un elemento necesario para en realidade ver mellor, de alguma maneira, non? Ou para desenvolver máis outros sentidos. Que é un tropo clásico, porque xa está na propia idea da representación antropomórfica da xustiza, que é esa muller con vendas nos ollos para non ver quen está sendo xulgado, por decirlo así, que acontecen moitísimas obras de ciencia ficción. Estaba pensando en exemplos, se me ocorrera o de Gojo en Jujutsu Kaisen, que este personaxe tamén extremadamente poderoso que necesita colocar algo nos ollos para poder vivir con normalidade, porque ten como unha vista super desenvolvida por unha serie de cousas que acontecen. Entón necesita a súa vida diaria rebaixar esa percepción e por eso ten que ir cunha venda nos ollos. Tamén tiñamos o caso de Nier Automata. En Nier Automata o robot tamén vai cunha venda nos ollos por razóns en realidad semellantes. E incluso tamén se me ocorría o caso en Minority Report. Pensei. Sí, os precog están como de alguma maneira metidos nun entorno no que non poden ver para poder ver o futuro, non podes ver o presente para ver o futuro ao mesmo tempo. E despois tamén hai unha escena moi extraña na peli que eu penso que non está nada Asimov, non? Que como que lle sacan os recordos dos ollos con algún mecanismo así extraño. Bueno, eu vi no outro día, era máis un proceso mental, parecía, como que miraban dentro da súa cabeza, non? Era un proceso así, explican ali. É certo que se meter nas lentes, pero sí que na película tamén pasaba o intercambio de ollos, non? Toda a sociedade se identificaba polos ollos, bla, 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 e había un momento en que para fuxir des que lle perseguían, non? O señor John Anderton, que vien outro día a película, curiosamente, de Tom Cruise, de Steven Spielberg, creo que director, ahora se me non me falla,
cambiábase os ollos, el facía unha operación así nun rollo así negro, non, de suburbio, e cambiaban os ollos literalmente para poder esquivar os detectores e tal e cual. A mí unha peli que, por certo, me gustoume bastante. Está ben. Que a alternativa era facermos un baleiro perfecto de ollos, pero me parecía aburrido. Pero sí. Pero estou contigo na partes corporales, ¿no? Claro, no, pero estou contigo, non? Xa introducimos antes as lentes, pero tamén posibles intrusións dentro do organismo, non? Os ollos, non deixa de ser un elemento tamén así invasivo. E por iso pensei dous exemplos random por citar, pensei en John Silver do Planeta do Tesouro, película totalmente infravalorada na nosa historia, ainda que temos falado algunha vez aquí. Era o pirata que tiña en vez de ter un parche, pois, ou ter un catalexe, usaba ese ollo así biónico, non? E tamén pensei na fantasía, un torto maravilloso pois foi o Joloco Moody, non? De Harry Potter, que era super ética, non lo presenta, non? E todo, tío, el puto amo, non? De Auror, tal. E tiña un ollo que non se volve a ver máis, como todo en J.K. Rowling, que non volvemos ver a ninguén con outro ollo, con ese ollo de puta madre que podía ver e detectar e mirar detrás a través da carne, detectar, pois non volvemos a ver desa tecnoloxía ou desa maxia, neste caso, pero que existía aí máis de Joloco Moody, non? Era o porque os ollos de cristal en xeral están pouco aproveitados. Non se me ocurre ningún exemplo así rápido de ollo de cristal como na ciencia ficción ou na fantasía. Bueno, un pouco para subvertir esta idea, non? Normalmente a idea da prótese para os ollos é para mellorar a visión normal, pero neste caso pues, tes que primeiro perder un ollo para alcanzar ese nivel de poder, non? Eu creo que hai un exemplo moi claro que de feito se me estaba ocorrendo mentres falabas do de Sanderson, que efectivamente eu tamén pensei en Goyo, pero falta Kakashi e todos os Uchiha Eco. Por aí diante que efectivamente non son óculos, pero toda a idea do intercambio de ollos, da modificación ocular, todo ese tipo de tecnoloxías / propiedades que asociamos a ciencia ficción están incorporadas neses ollos, ou son capaces de copiar os movimentos, ou ver a menor velocidade, ou ver os chakras internos e como flúe a enerxía, ou, en fin, todas as cousas para que serven ou hipnotizarte, tío, é verdad. Claro, era o Sharingan. Tamén pensei, bueno, mencionastes a Goyo, o anime nos ollos ten moito que ver. Pensei en Death Note tamén, que non son ollos, pero si ganabas os ollos do Shinigami de algún xeito, que non deixaban ser unhas lentes de contacto. Claro, non deixaban ser unhas lentes de contacto, non? Co que podías ver a esperanza de vida da xente e o nome, non? Da persoa que tiñas diantes por se querías acabar con el. E sí que, bueno, o tema do ollo anime eu creo que sí que hai moito, non sei se de lentes o que dicíamos, non son lentes concretas, seguro que hai 1000, pensamos antes algunhas, non somos aquí por repasar todo, pero sí que metal. E agora falabas de modificación, pensei en Geralt de Rivia tamén tomando as diferentes brebaxes e tal para que moitos lle afectaban a súa visión para poder detectar ou tal, non? Como se chamaba Pócema de gato ou algo así, era que, bueno, cambiaba literalmente a visión do que vías e incluso no mesmo videoxogo pasabas a ver de outro xeito a pantalla. Producía ese efecto, non? Pero bueno, había un capítulo, ahora xa pensando no exemplo do das lentes de contacto de Death Note, recordades o episodios da primeira tempada de Black Mirror? Creo que era a primeira tempada, vai? Sí. Onde había esta tecnoloxía que te permitía ver os recordos enteiros da túa vida colocando uns lentes. Creo que é dos mellores episodios de Black Mirror. Probablemente eu creo que fora dos mellores do mellor da tempada e dos mellores de Black Mirror, porque eu creo que aproximaban esa idea de privacidade que falábamos da Google Lens, non? Era como o seguinte paso, non? Como que diferencia habería de levar un chip ao cerebro que era como super complexo. Vamos a falar de ciencia de novo, de ciencia ficción, de como demasiado para se tiñas unha solución máis doada, que era crear un sistema como son os lentes, tecnolóxicamente gravalo, e xa estaría, ¿no? En vez de levar un chip no cerebro. Pero si, ese episodio é dos vos, ¿no? Ou polo menos dos que che fai de algún xeito pensar, esta mierda non a vexo moi bien. Que ten esa capacidade iconográfica que criticábamos antes. Total, absolutamente. Pero que neste caso dicen, con unhas Google gafas, eu creo que moita triunfar ese episodio, acordo ben a crítica que normalmente os falarase moito tal, eu creo que era porque realmente viámolo moi preto, porque as Google Glass nese momento estaban super en boca da xente, se falaba de que mellor, bueno,
se iban, onde iban ou non, e finalmente non foron a ningún lado, pero creo que era por iso, non? Que relacionamos moi ben, como cunha tecnoloxía que non está tan afastada, non, do que podamos pensar. Eu quería falar como dicir isto, do antitropo dos óculos case, non? Porque pensando así en xogos en que hai óculos, lembrei moitos en que efectivamente os hai, pero que non serven para prácticamente nada. É como un obxecto vacío, inoperante. Pensaba en xogos como Fallout, pero en xeral xogos de rol en que podes pois mudar a roupa, e as pezas de roupa, adoitan ser pois armaduras, botas de metal, tal, cousas que che dan bufos de determinado tipo, pois ou máis 3 de carisma, máis 4 de resistencia, tal. E os óculos en case todos estes xogos son como, non dan nada de valor, é como unha gratuidade pura de aceptar que son un complemento. Eu lembro en moitos xogos de Fallout poñer óculos porque me parecían guais, e non hai justificación, é como, bueno, pois están chulos, son uns óculos de sol, punto. E iso dá a pensar, que realmente é algo moi perverso no concepto de vestimenta dos xogos de rol, porque a nivel de verosimilitude non ten ningún sentido que se pos un casco teñas máis 5 de carisma, non é verosímil, pero por algún motivo que vou expor agora, o que eu penso que necesitamos xustificar unha utilidade de estar cambiándolle a roupa o que non deixan de ser Barbies para homes. Non só para homes, son consciente de que hoxe en día o consumo de xogos de rol é absolutamente mixto, pero en tempos eu penso que é algo diso, de saber que no fondo nós tamén desexamos xogar a iso, pero en vez de poñer simplemente a posibilidade de cambiar as prendas de roupa, pois tens que justificalo de alguna maneira. Me dá moitísima rabia, porque me parece moi limitante en case todos os videoxogos. Eu, cando xogo, eu que sei, dame igual, Baldur's Gate 3, Fallout, en fin, calquera xogo de rol, ou Dark Souls, a mí o que me gusta é escoller a roupa porque me presta, porque a personaxe mola moitísimo, e cando canso, apetédeme poñer outra. Estar constantemente ligado a este tipo de subidas ou baixadas, total, para que a túa masculinidade quede intacta, pois pareceme unha merda de deseño do videoxogo contemporáneo. E creo que os óculos son o signo do contrario, son o estandarte político de usar a roupa para nada. Isto foi moi polémico no seu momento no WoW, non sei se sabes, daquela ainda xogaba eu o WoW, que dicir, unha cosa moi do principio do World of Warcraft, e era exactamente este mesmo problema, que había unha parte importante da comunidade que quería manter a roupa do personaxe, o sea, a que resultaba máis estética ou a que asociaba máis, eles mesmo era un tema de identidade, en plan, non, é que o meu personaxe viste desta maneira ou te leva este tipo de roupa. Había un choque entre querer mellorar o personaxe, mellorarlle as estatísticas para ser competitivo no propio xogo e esa parte estética. E tivo que ser modificado por Blizzard, que permitía unha especie de trampantojo onde poñías unha peza de roupa, pero mantiñas visualmente a que ti querías. Foi resolto así porque había presión da comunidade, o sea, non é unha coña. O sea, verdadeiramente había un choque ludonarrativo co tema da roupa e as estatísticas, verdadeiramente. Sí. E os lentes normalmente non, é verdade. Iso pasa en varias sagas. No Monster Hunter fan exactamente iso. Ti tes as armaduras reais e logo podes poñer outra que se chama, na traducción portuguesa, armadura de camadas, que é a estética, non? E iso crea, en fin, unha complexidade innecesaria, tes que minar materiais para facer as dúas armaduras, por que hai dous sistemas de armaduras? Que tipo de verosimilitude ten que leves dúas armaduras, unha arriba da outra, non? Non fai sentido, non? E creo de verdade que son moitísimas voltas só para evitar que a xente se enfronte ao feito de que lle gusta vestir os seus muñecos, que non ten moito máis, que é unha cousa que está guai. Sí, que te melloren as stats en xeral, o sea, sen máis, mellorou a túa forza en 5, non teño que cambiarte nada da estética se ti non queres, sabes? Sí, totalmente.
Estaba pensando tamén, non, de que falábamos de postureo e falábamos de tal, de que as gafas de sol, non, os lentes, como promoven o cool, non, de necesarias, non, pero que ben sentan, non? E penso en personaxes como Morfeo, non, de Matrix, que non tenía non digo ningún sentido, non, pero que lle dá absolutamente esa que forma parte do personaxe, non, que nos presentan. Non tería a mesma... Eu supoño que... Bueno, non supoño, isto está claro, non? É a capacidade de ocultar os ollos, de non saber onde estás vendo exactamente, se estás oculto, non? É casi unha especie de antiface. En ese sentido, as gafas de sol ao longo hai 1000 personaxes que levaron, e todas creo que moitísimos dos que penso cumpren esa función simplemente case de non amosar os ollos ou ocultarnos algo deses ollos ou crear unha especie de dinámica cool, non, fronte ao resto. Estou pensando, por exemplo, tamén personaxes que sen gafas serían en Auron de Final Fantasy X, non? Por exemplo, outro personaxe que leva gafas, eu creo que son das poucas gafas de sol que se veían aí, alén do Sálvez, que tiña gafas pero máis no traballo, parecían soldadores e tal. Penso tamén en Riddick, non, das crónicas de Riddick, ou Pitch Black, non, de Vin Diesel nas películas, que realmente la del dicía, bueno, que a luz era que donaba sus ollos, que le estaba acostumado a mirar na oscuridade e tal, pero que xusto escolleu como esas gafas de soldador, non, que tamén se convertiron ou se transformaron nunha icona pop dentro da ciencia ficción así televisiva ou peliculera. Préstame moito ver esa relación entre as gafas de sol, non, como ese complemento que víamos dicindo, pero xa non son gafas intelectuais, xa pura cool, non, puro elemento popular, puro elemento de edgy, puro elemento de wow, aquí están as miñas gafas de sol, non máis tal. Penso na realidade incluso peña como os Blues Brothers, non, que sen elas non serían o mesmo, serían outro tipo de personaxe, non, pero como a iconografía das gafas de sol e concretamente de X marcas literalmente cambian. Penso en León el Profesional, con Jean Reno, son personaxes que se articulan en base a esa estética moi moi concreta onde as gafas de sol son fundamentais para crear o personaxe. Nada. Estaba pensando que para conseguir, en algúns programas non o conseguimos, pero un elemento de cultura galega, esta crítica ás gafas de sol como elemento estético wannabe, está nunha das cancións máis míticas da música galega dos últimos 50 anos, que a canción esta mítica dos Resentidos, que empeza con Fai un sol de carallo. Non se sabe desa historia, pero era unha coña que polo visto os membros dos Resentidos berraban cando vían xente de noite con gafas de sol, sabes? Cando vías alguén de noite con gafas de sol, claramente só levaba gafas de sol para facerse o guai, entón non era... non sei, era como criticable porque era claramente ti intentando molar máis que cando xa directamente as gafas non é que non cumpran ninguna finalidade, sino que te impiden ver directamente, non? Sobre todo esas levas postas, porque acordo a un amigo que salían gafas de sol de noite ou as levaba postas, non digo postas, senón na cabeza ou tal, me decía, pero por que vais hechos con gafas? Non, isto é pa cando xa amaneza. Eu en plan, bueno que lonxe me queda a min chegar a ese... Que lonxe me queda chegar a ese punto. Vaya performance, tío, vaya performance. Hostia, diste, relaxa, non? Pero que vai dentro, non? Desta onda que comentabas tamén ao final de, por favor, non? Logo hai xente que toca en garitos, recordo ver os Terbutalina en garitos pequenísimos, oscurísimos, tocando con gafas de sol todos. Eu creo que Miguel, non? Miguel Cernadas eu creo que siguen levando as gafas en case todos os concertos que dan, non? Como parte da indumentaria. Sí. Non sei, sí que un elemento das gafas de sol, se a outra é un complemento que tardou máis en chegar, o mellor, as gafas dun 2-3, non? Pensábamos no tema televisión, pero neste caso sí que as gafas de sol foi un elemento triunfador e que se relacionan ademais directamente con moitos xéneros, xa digo reais, pero que na ciencia ficción e na fantasía simplemente se dan moitísimo alrededor de tercer personaxes, creo que máis misteriosos ou con algo que dicir ou con algo que lle queres dar. Por exemplo, nos Men in Black, non? As gafas de sol xogaban un papel fundamental, non? O tema das lentes, xa dentro da propia iconografía dos homes de negro, non? Do presidente, do servicio secreto, eles deronlle unha explicación a iso, que era de que, claro, para aplicar o neuralizador, claro, é super interesante como se foron aplicando en diferentes eidos as
as gafas, sobre todo para aportar ese, eu creo que misterio máis que nada, tapar os ollos, no? Ao final Sí, sí, fundamentalmente fanche máis guai porque che fan máis inexpresivo, non? Máis hierático. Sí, total. Non sei se vos sodes de gafas de sol, non sei se usades de cotío ou habitualmente. Eu creo que ese elemento que falades ven dun lugar que igual non exploramos na historia dos óculos, que é iso, a necesidade de ocultar a identidade, non? Pasalle como cos sombreiros, especialmente os de aba ancha, máscaras, pues son ligados a criminalidade, mas non son necesariamente a figuras marxinais ou que viven nas marxes, que por calquera motivo pues teñen que ocultar quen son, non? Eu penso que eu uso pues, en bandas musicais, en personaxes así carismáticas, penso en Johnny do Guilty Gear, que se me vai con óculos tamén, pois creo que ven de aí. É un dos motivos tamén, que antes estabas comentando, a xente que van con óculos de noite tal. Home, motivo fundamental polo que a xente vai con óculos de noite é que non se vexa que consumiu ou deixou de consumir, non? Algo anda presume, pero bueno, pode ser. Claro, hai unha ligazón tamén pues, co mundo da droga que hai tamén moi clara. E fora isto, eu uso óculos cando vai sol, non? Non fago un uso moi original, la verdade. Gostaría de contar aquí unha anécdota... No, pero quero dicir que hai xente que non ten gafas de sol. Eu teño as miñas primeiras gafas de sol, comprei nas este ano. O sea, non tiña... Era rarísimo verme con gafas de sol e tal, e que din que hai que proteger os ollos, que realmente hai unha necesidade, eu non sei se isto é as tendas de gafas para vender máis, se realmente que supoño que non, que vale, que está estudado, que habrá medicina e tal, sabes lo de cada 9 dentistas, bla, bla, bla. Pero quero decir, sí que é algo que acabou sendo un estándar, non? Na nosa vestimenta, sobre todo no verao nestas zonas, non esquezamos na neve, non? Que cando lín un pouquiño da historia das gafas de sol, unha das aplicacións que máis pronto surdiron foi na neve, precisamente, para protexerse nesas viaxes polos polos, ou en latitudes moi norte-sur e tal. Non a broma, vaya, claro. Que na neve é certo. Eu levo gafas de sol para facer deporte e o sea, para andar en bicicleta e para esquiar. E é verdade que tamén é unha cuestión puramente funcional, lóxicamente, pero sí que o vinculas, eu creo que a certo profesionalismo tamén no mundo deportivo, como as gafas de sol de estar andando en bici en serio, sabes? Total, ou dos triatletas, non? Tamén é un clásico do tal. Estaba pensando tamén, antes comentou algún personaxe de videoxogo, Pablo, non? E pensei como lles gusta cando hai unha segunda parte dun videoxogo e este ten que ser máis escuro, automático un personaxe tamén ten moitas veces unhas gafas de sol, non? Para darlle un toque máis macarra e máis terrible, non? Ao tipo, non sempre pode levar, pero estaba pensando en Jacadastre, estaba pensando en Crash Bandicoot, en Warped, non? A terceira parte, que sí que tiña, como era moteiro, e tiña unhas gafas de sol, e bueno, hai moitos exemplos, non? Comezaches a dicir iso e aparece na miña cabeza Jak and Daxter tan rapidamente. Claro, é que é así, ¿no? Totalmente, de, bueno, ahora máis escuro, máis duro, máis adulto de gafas de sol, automáticamente, ¿no? Con máis gafas. Con máis gafas, ¿no? Con máis gafas, con un 100% máis de gafas de sol. Non sei que máis por aí. Dime. Sí. Bueno, entendo que xa estamos un pouco cara... Entón xa me atrevo a cara final do programa, entón xa me atrevo a lanzar preguntas. Un personaxe que me fascina que teña gafas, porque ahora xa levamos un anaco longo falando sobre as gafas, metáfora, simboloxía e tal, e non acabo de entender moi ben que é o que fai, o sea, en que sentido engade nada o personaxe que leve gafas, e aínda así me parece extremadamente icónico que as leve, é Bayonetta. Porque leva basicamente unhas gafas ao aire sen ninguna personalidade, que dicir, é como de, non, teño todas estas movidas, pero ademais tamén levo gafas, sabes? Non sei que pensades, se que engade as lentes á personaxe de Bayonetta, e en xeral pensaría que personaxes femininos de acción con lentes sí que é probablemente o único no que a mí se me con lentes normais, non? De decir, porque Lara Croft creo que levaba ás veces gafas de sol para facerla, por suposto, máis dura, non? Gafas de sol, pero non lentes de... Efectivamente. Eu creo que teño unha hipótese ao respecto. Sobre isto, lera ou ouvira algo, o sea, non directamente sobre as lentes, senón sobre o propio deseño de Bayonetta. Entón, vou falar
deste vídeo dolorosamente recordado, pero a personaxe de Bayonetta non deixa de ser todos os fetiches do director feitos corpo. É dicir, o que a min me gusta sexualmente convertido nun estereotipo, non? E por que leva óculos nese sentido? Porque é o estereotipo da secretaria. Normalmente americana, de películas. Sí, hoxe en día non tanto, pero nos 90 é unha imaxe da secretaria con óculos e un lunar no queixo como ten Bayonetta, de feito. Entón, claro, é unha imaxe aí fixada. Pero alén diso, penso que sí que ten unha función máis nobre que alimentar as fantasías. Non me sei o nome, tío, sabe Miyazaki, pero non Miyazaki, como se chama? Joder, es mi padre. Bueno, en fin, non me lembro do nome da mellor persoa do mundo. En todo caso, que hai un motivo, creo que de máis peso. Es Miura, o sea, Berserker, non. Camilla. Camilla, sí, joder, vale. Obrigado. Que o motivo é que Bayonetta é tan superhumana en todos os sentidos, incluso a súa maneira de ostentar o sexo é completamente asexual. Performa o sexo como quen performa unha receita de cociña, é indiferente a iso. Total, Físicamente é capaz de facer calquera cousa, poñerse uns tanques de tacóns, pilotar un avión, todo pode facer. É tan exageradamente perfecta que por ese pequeno fallo, que sexa miope, fai perfecta a súa perfección, porque a rompe. Penso que está aí por iso. Se non tivese lentes, incluso o deseño sería como un pouco esperable, brando, non sei. Está, gústame esa... Hai que manchalo de alguna maneira e o dos lentes é suficientemente inocuo, pero como, sí, está ben. Está esa de poder facer calquera cousa. Está tamén, como decíamos antes, o que quita as gafas, non? De cando a cousa se pon seria, non? De que rollo de que agardaba as gafas ou sostén isto, non? De cando hai unha pelea quita as gafas, non? Sostén que igual me rompe unha e me poño malo. Pois sí. Pabliño, queres botar algunha idea máis por aí? Ou... Sí, por favor. Sí. Tiñas apuntado Caves, quero que me fales dese xogo, que non teño nin idea de que creo vai. Que toda a excusa de Pablo neste podcast era este xogo. Se eu tiña Cíclope, el tiña notado Case of Owl. Como se lee Cuz? Case of Cuz. Caz, creo que Caz. Bueno, como sempre nestes nomes de cousas fantásticas, o feito de que a recepción máis importante sexa inglesa condiciona a pronuncia, pero o universo de Caves of Caz é tan absolutamente alienígena que a pronuncia simplemente non se pode nin imaginar. De acordo. É como Cthulhu, pois pronunciámoslo como sabemos, pero sabemos que ningunha pronuncia é verdadeira, porque non está feito para a lingua humana. Pois sí, non falei, o sea, eu tiño apuntado derovos a lata con eu quero falar disto, porque é como a miña obsesión absoluta nestes días, pero non sabía moi ben onde encaixalo, porque realmente falar disto hoxe neste tema é aproveitarme por completo do podcast. Pero estás a tempo. Porque está, bueno, tomado moi con pinzas. Para eso facemos, joder. Total. Pois Caves of Caz é un roguelike no sentido originario da palabra, é un xogo como Rogue, inicialmente con gráficos ASCII, é dicir, sen animacións, sen deseños de personaxes, non símbolos nunha pantalla que se moven e que ti tes que deducir e ler. É un xogo de rol tamén, é un RPG. Leva en desenvolvemento 15 anos, o que quere dicir que tivo tempo a meter moitas cousas. Saiu este ano a versión 1.0, é dicir, por fin está en aberto, non? Xa non é unha beta. É impresionante. Os gráficos vistos desde fora a min resultan moi carismáticos, pero entendo que alguén que espere gráficos en 3D de alta definición pois vai decepcionarse. O personaxe non ten animacións, son píxeles sen movimentos, non pode cambiar de cor, se envenena, pero pouco máis. E o interesante deste mundo é que, aparte de ser dun tamaño absolutamente enorme, a cantidade de escrita e dunha altísima calidade que ten é apabullante. Eu nunca vi unha cousa así.
Había moito que non vía un xogo tan ben escrito e con tanto lore. Moito del organizado automáticamente, organizado non, bueno, desenvolvido de maneira procedimental no propio xogo, non? En cada partida hai 7 sultáns, a través dos cales se organiza a historia do xogo e a historia deses sultáns sempre é distinta. É interesante xa o propio punto de partida do lore, porque é un universo posapocalíptico, pero tan posapocalíptico que o universo original non é recoñecible. Entón, prácticamente nada do coñecemento que ti leves da ciencia ficción a Caves of Cath vai aplicar. Porque nada se comporta como ti esperarías, non? Ti podes ir por un campo de millo e darte de conta de que podes comerciar co millo, é dicir, podes ter interaccións con el, podes, se o desexas, converterte en porta e pasar o xogo sendo unha porta, que é unha porta tal cal. Podes clonarte infinitamente e pasar o xogo sendo 100 personaxes ao mesmo tempo que se moven en bloque, en fin. Precisamente que sexa tan pobre a nivel de gráficos e tan básico permite unhas posibilidades narrativas e xogables como eu de verdade non vía en moito tempo. Alégrome Traian. Eu tiño anotado ese nome por aí que estaba surdindo así en outros foros e tal, e vi en Steam as recensións e tal, era extremadamente positivo, nun 99, por ser unha burrada, creo que estaba tendo unha recepción bestial. Eu tiño anotado aí, moi interesante o que diste. E ves as imaxes, é certo que diste que sabes que é isto, en plan neste momento, non, da industria, pero creo... Dwarf Fortress as imaxes, non? Un pouco louco. Para min é que é clave, pero o que eu levo pensando estes días moito, estas semanas, incluso estes últimos anos, nesta idea dos gráficos e da hai que ir para atrás porque é infumable o tema da industria ahora mismo do videoxogo AAA co tema dos gráficos. De todos os modos, ainda non vos expliquei que ten que ver con lentes, con óculos. Os lentes. Claro, aí está o elemento de enlace. E o guai deste xogo é que, por efecto de algo que aínda non sei, verdadeiramente logo 20 horas ainda non entendín, todo o mundo está mutadísimo. Todo o mundo está fatal. Cando comezas a partida, ti escolles que mutacións queres ter, que normalmente son positivas, pois eu que sei, podes ter todos os brazos que queiras. Podes acumular 10 brazos. En cada brazo podes levar unha pistola, o cal está ben. Pero para conseguir ter moitas mutacións positivas, tens que acumular outras negativas. Pois, por exemplo, ser alérxico aos estimulantes que te curan. Entón, cada vez que tomas pasan cousas inesperadas. E así, non? E por todo isto, os óculos, as mutacións oculares, este tipo de cousas, pois son unha parte super importante do xogo, non? Sexa con modificacións cibernéticas, esta idea do Fallout, bueno, dos xogos de rol en xeral, de vestir a túa personaxe, pois está constantemente presente, só que neste caso, como non cambia a personaxe, a parte cosmética está completamente pois fora, non? Estou tan obsesionado con isto, levo todo este Nadal coa cabeza metida no burato do coello, que cando pensei en lentes, inmediatamente pensei nisto. E de feito, 10 minutos antes de comezar este podcast, estaba botando unha partida e encontrei uns lentes super chulos, oxidados, que puxen porque me aumentaban a inteligencia. En fin, que era unha excusa un pouco tonta para recomendar un xogo que creo que non é que sexa bon, é que é moi importante. En fin, infinitamente recomendado. Aquí queda nas asendas, dende logo na miña queda este título, dende logo. Máis cousiñas por aí, se queredes, para ir poñendo punto e seguido, o punto e aparte, polo menos. Eu tiña unha pequena nota final que bueno, non ten especial interese, pero penso que pode servir para a nota final, que son as lentes asociadas a personaxes que están medio idos da olla, pero idos da, o sea, nun sentido técnico. O sea, son as gafas do enxeñeiro que perdeu a cabeza. Penso que é un tropo relativamente habitual e moi asociado a, por exemplo, os ananos no mundo da fantasía. Hai mundos de fantasía enteiros onde os únicos personaxes con lentes son ananos enxeñeiros, por alguna razón. O único. Cunha lente rota, non? De dúas, unha así medio rota, bastillada.
Sí, ou unha normal, ou sea, un lente normal e outro de mega amplitude para ver como partes dunha xema ou algo así. Que un tropo penso que extraño, non? Penso que extraño porque é como a mestura de o sea, o personaxe que perde a visión precisamente porque está nun entorno moi escuro vendo sempre cousas de cerca, nunca de lonxe, pero tamén porque ten unha necesidade de ver cousas, o sea, ves mal e ao mesmo tempo necesitas un microscopio, sabes? As dúas cousas ao mesmo tempo. E o lente cubre unha visión e de alguma maneira os lentes tan extravagantes están reflectindo tamén algunhas características da personalidade deses personaxes asociados normalmente aos científicos tolos, non? A adiviña de Harry Potter tamén, os óculos de cu de vaso, como sinónimo de inteligencia, pero ao mesmo tempo loucura e capacidades místicas. Sí. Sí, o sea, ou totalmente peyorativos tamén, de personaxes así medio pero que están simbolizando que ves cousas que outra xente non ves. De algunhas sí, outros non, quero decir, pero sí, entendo ese tropo que dicíades, tamén o compro, vaya. Sen dúbida. Sí. Non tes algunha chega destas últimas túas rozando off topic ou Non se me ocorreu nada. Sei que no anterior episodio tivo moito éxito o momento no que nos quedamos sós co río de vómitos. Bueno, houve incluso comentarios no iVoox e tal sí? Que non quixen alimentar demasía. Eso pode pasar. Que un pequeno regaliño para a xente que aguanta ata o final. Pero hoxe non se me ocorreu ningún. Me fastidia, me gusta acabar con isto, pero hoxe non pasa nada. Ben, pois finalizamos por aquí, que levamos a 1 hora 40 e algo. Perfecto, programa perfecto, estupendo. Prometemos que íbamos tardar menos en facer que pasou que anterior, que tardamos uns cantos meses, a ver se mantemos o ritmo de traballo e de ocio. Mensual, veña, eso está claro. Vamos a intentar facelo mensual. Se podemos ser o cuarteto de corda maravilloso, pois perfecto. Se o trío Tenrura dunha dimensión ou doutra tal, e non atopamos un nome. Como era? Cal é o trío? Trío Espumillón? Ou como vamos chamar a esta? Que mierda é eso, Rodicio? Que mierda. Bueno, pois como non hai... Que mierda é eso, pero sabes, o único que puxo algo. Claro, non hai outro. A democracia neste caso deste podcast funciona así. Pois será o... Eu penso, perdón, Carlos, que o trío deste podcast é Jean Grey, Cíclope e Lobeto. De acordo, pareceme... pero temos que ver quen é quen. Cíclope que non levo gafas. Claro, entón dividiremos as tarefas. Ninguén saberá quen é quen e os espectadores, non, os ouvintes terá que decidir quen é cal neste trío Jean Grey, Lobeto e Cíclope. Sexa como for, sempre agradecidos porque chegarades hasta aquí escoitando a Cíclope, a Lobeto e a Jean Grey. E vémonos na seguinte, que será pois aproximadamente dentro dun mes. Pablo Pesado, compañeiro, Guillermo Rodicio, amigo, vémonos, espero, dentro dunhas semanas. E nada, xa sabedes que este é un podcast de A que cheira papá, cheirers ata a médula, e vémonos na seguinte. Aburiño. Chao. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter, non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti ves nel.
son o planeta, a carne mortal. O aire está melancólico esta noite. Aparecer un disco vermelho, ves aparecer, ti estás dentro, ves aparecer. Até o último minuto, mas não poderá ser evitado do olhar humano, a olho nu. Pergunta: trata-se do planeta que se ouve falar desde algumas semanas, perto do Sol? Trata-se efetivamente deste. Ele possui outros nomes, mas o nome original é Hercólodos. Pergunta: em que período ele vai aparecer? Entre agora e, no mais tardar, em um ano. Pergunta: o que é preciso fazer quando ele aparecer? Evitar os confrontos e os rumores do mundo, se voltar cada vez mais para a interioridade, ir ao sentido do que lhes é solicitado pelos seus guardiões sob forma de sonhos, de intuições, de pressentimentos ou de sensações. Pergunta: o que você chama de programa de proteção em locais preciso? Isso não é necessário por enquanto. Saibam simplesmente que tudo está previsto e programado para as convulsões do parto do planeta. Pergunta: essas convulsões estão diretamente associadas à visibilidade de Hercólodos? Elas estão associadas, evidentemente, à presença e à aproximação deste planeta. Pergunta: está correto que a Terra irá tremer durante 8 horas provocando a inversão dos polos?